O municipio de Valga alberga un relevante patrimonio asociado á extracción de minerais. A mina Mercedes foi unha explotación a ceo aberto adicada á extracción de arxila, material destinado á produción de cerámica, tellas e materiais de construción para abastecer ás fábricas de proximidade. A súa actividade estendeuse ata a década de 1990. Tras o cese da actividade extractiva, o oco da mina experimentou un recheo natural por achegas de auga subterránea e precipitacións, orixinando a actual lagoa. Esta lagoa mina Mercedes, cunha superficie de case 4 hectáreas e unha profundidade máxima de 20 metros, constitúe a lagoa de orixe non natural máis extensa da provincia de Pontevedra. Hoxe funciona albergando un ecosistema lacustre de interese para aves, anfibios e peixes. O seu perímetro conta cun sendeiro de case 1 quilómetro, equipado con pasarelas, bancos e pantaláns para uso recreativo. Xunto a ela, a lagoa de Porto Piñeiro, de 5,32 hectáreas, tamén rehabilitouse da súa actividade extractiva e está en proceso de construción de diversas instalacións para uso de ocio. Estes proxectos exemplifican a reconversión de espazos mineiros en áreas de beneficio da biodiversidade e da sociedade. Un elemento singular desta minaría foi o funicular aéreo, mediante torres metálicas, vagonetas cargadas de material da actividade extractiva e industrial viaxaban a unha velocidade de 4 metros por segundo dende a mina ata o porto fluvial no río Ulla, facilitando o transporte cara a Ría de Arousa para a distribución da produción. As estruturas remanentes confirman esta complexidade loxística. Para obter unha documentación máis exhaustiva sobre a evolución industrial da zona e a súa transformación paisaxística, pode consultarse o Museo da Historia de Valga, onde se custodian testemuños e información detallada sobre este legado mineiro.